Que tal, saudos? Falece o veciño de Marín que sufriu importantes queimaduras na explosión de gas que se produciu na súa vivenda. Ampliamos de contado xusto despois dos titulares. A comunidade educativa do Colexio Grupo de Ribeira volveu protagonizar unha protesta a primeira hora desta mañá cunha cacerolada ás portas do centro. Manifestan así a súa disconformidade coa resposta da Consellería de Educación que non ten previsto incrementar o número de docentes cun titor para terceiro de primaria. Mañá repetirán a protesta. O Concello de Pontevedra destinará 600.000 euros máis ao ano ao contrato do Servizo de Axuda no Fogar. O orzamento ascende así aos 3,6 millóns de euros. Con esta modificación, as horas anuais de servizo aumentan de 154.000 a 183.000. A campaña especial de verán de doazón de sangue chegará á súa fin en Noia. A unidade móvil estará instalada na Praza do Concello dende este venres ás 10 da mañá ata o sábado ás 3 da tarde. Noia duplica a media galega de doazóns. Nova edición da Milla Urbana Nocturna na Pobra. Unha cita que acada xa a edición número 64. Vai ter lugar o venres 19 de setembro a partir das 10 menos 10 da noite. Está aberta a todas as categorías, dende sub 6 a máster. E Ribadumia exerceu hoxe de anfitrioa da 23ª Volta a Galicia para ciclistas elite e sub-23. A cita comezou no Concello esta mesma tarde cunha contrarreloxo individual. Os participantes completaron un trazado de algo máis de 7 km polo municipio. Imos ao detalle de contado. Están vendo as novas do día en Canal Rías Baixas. Comezamos. Falece o veciño de Marín que sufriu importantes queimaduras na explosión de gas que se produciu na súa vivenda da rúa Méndez Núñez. Dende o martes, o home estaba ingresado no complexo hospitalario universitario da Coruña con queimaduras no 65% do seu corpo. Finalmente, nas últimas horas confirmábase a súa morte. Dende o Concello de Marín manifestaron a súa consternación pola noticia e quixeron trasladar as súas condolencias aos seus seres queridos. Recordemos que o suceso se produciu no mediodía do martes. Ademais das feridas mortais que provocou o veciño, a explosión deixou importantes danos estruturais no edificio. De feito, onte comezaron as tarefas de demolición desa vivenda para garantir a seguridade dos peóns. Detido en Meis un veciño de Cambados por un suposto delito de tráfico de drogas. O varón de 42 anos e con antecedentes tamén por tráfico de drogas foi interceptado durante un operativo da Garda Civil. Os axentes deronlle o alto ao seu vehículo atopando no seu interior un bolso que o home recoñeceu que era da súa propiedade con máis de 34 gramos de cocaína. O varón levaba tamén no peto do seu pantalón cartos en efectivo sumando unha cantidade de máis de 950 euros. Foi detido por un presunto delito de tráfico de drogas, quedando logo en liberdade coa obriga de comparecer cando así lle sexa requirido nos xulgados de Cambados. Viámolo tamén en titulares. A comunidade educativa do Colexio Grupo de Ribeira volveu protagonizar hoxe unha protesta a primeira hora da mañá cunha cacerolada ás portas do centro. Manifestan así a súa disconformidade coa resposta da Consellería de Educación que non ten previsto incrementar o número de docentes cun titor para terceiro de primaria. Isto implicará que un semestre terá que titorizar 2 cursos cos consecuentes prexuizos non só para estes alumnos, senón para todo o centro, posto que o resto de horas docentes terán que ser asumidas por outros profesores dese colexio. A pesar do malestar que causou esta decisión entre a AMPA e o profesorado, entre eles o dimitido equipo directivo que deberá continuar asumindo as súas funcións ata que a Consellería nome o seu relevo, a comunidade educativa manterá as súas protestas con caceroladas todos os días entre as 9 e as 9:30 da mañá.
Bueno, nas súas protestas non están sós, posto que dende o Concello de Ribeira xa se puxeron en contacto coa Consellería de Educación para buscar unha solución aos recortes educativos que afectan o colexio O Grupo. O alcalde de Ribeira ten solicitado unha entrevista co conselleiro para abordar non só a falta de profesorado, senón tamén as necesidades que presentan algunhas infraestructuras e os problemas co transporte escolar. Sabemos que a Xunta de Galiza acaba de remitirlle unha comunicación á dirección do centro onde non acepta a súa dimisión e, por tanto, tampouco vai a dotar do profesorado suficiente ese centro educativo. Falta un titor en terceiro de primaria e iso implica que hai unha mingua da calidade educativa nese centro educativo. A min gustaríame informarlle tamén á veciñanza de Ribeira que nos puxemos en contacto coa Consellería de Educación para poñernos á súa disposición para tratar este tema e que reverta esa situación de recorte de profesorado que implica unha mingua na calidade educativa, pero tamén que aquele alumnado que necesita máis reforzo educativo que non o vai a ter. Tamén me gustaría, como alcalde, que a Xunta de Galiza, neste caso a Consellería de Educación, que nos reciba para falar non só dese profesorado necesario para prestar unha calidade educativa axeitada á poboación de Ribeira, senón tamén para falar de outras cuestións importantes como pode ser o transporte público ou ese necesario investimento en infraestructuras dos colexios e institutos do noso municipio. Ademais do persoal dende o Concello de Ribeira, lembran as necesidades que presentan as instalacións de moitos centros educativos do municipio. Ao longo deste verán, o Executivo Municipal ten investido preto de 40.000 euros na mellora de varios colexios. O Concello de Ribeira comezou o curso cos deberes feitos. Ao longo deste verán destinou preto de 40.000 euros de fondos propios para poñer a punto as instalacións dos centros educativos. O alcalde e a concelleira de Educación visitaron esta mañá a Escola Infantil de Deán Grande, na que se acometeu unha das obras principais. A obra máis grande, porque todos os anos nos colexios se fai un colexio con unha obra grande, que este ano tocoulle aquí a Deán. Deán fixoselle unha obra con un baño adaptado e os 2 baños de infantil, como manda a lei, dentro das aulas. Tamén unha obra que, en principio tiña un presupuesto que ao final doblouse porque nos encontramos con que o colexio non estaba conectado a saneamiento nin teña encauzadas aguas pluviales. Entón, hubo que levantar a acera, conectar, entón, aínda así, é dicir que conseguimos facela en mes e medio. Outros centros do municipio foron tamén obxecto de mellora. En Olveira tamén se construiu un baño, mentres que en Palmeira Frións realizáronse diversas actuacións en materia de accesibilidade. No Ceipo Grupo renovouse o peche da pista deportiva. No Pedo Corniño en Carreira procedeuse a sustitución de tarima nunha aula, mentres que na Capela reparouse o enreixado e a mellora de desaugue. Nos colexios de Artes e de Aguiño tamén se realizaron traballos de mantemento acometidos pola Brigada de Obras. No que ten que ver coas actuacións do Concello, a min gustaríame destacar que dentro do Concello de Ribeira fixemos actuacións tan importantes como, por exemplo, actuar en 4 centros educativos no sistema de drenaxe e recollida de augas para eliminar humidades e, por tanto, mellorar a confortabilidade que teñen os centros educativos á hora de prestar a súa formación para os novos nenos e nenas. Tamén fixemos actuacións como a instalación de tarimas en 2 centros escolares ou, por exemplo, a renovación integral en 2 centros educativos de baños. En total, foron actuacións que fixo a Brigada Municipal de Obras xunto con empresas externas que ascenden a máis de 37.000 euros destinados directamente aos colexios públicos do noso Concello e, por tanto, reforzando o compromiso deste Concello coa educación pública que hai no municipio de Ribeira. Ademais das intervencións nos centros, dende o Concello destacaron o mantemento de servizos imprescindibles para a conciliación, como os madruga ou comedores escolares, grazas ao financiamento para a contratación de monitores por parte das AMPAs.
O Concello de Pontevedra destinará 600.000 euros máis ao ano ao contrato do Servizo de Axuda no Fogar. A Xunta de Goberno Local deu hoxe luz verde á modificación deste contrato. O incremento implica unha suba total do 20% do investimento para este servizo, o máximo permitido pola lei. O obxectivo é poder dar cobertura ás necesidades existentes. Con esta modificación, as horas anuais do servizo aumentan de algo máis de 154.000 a 183.000. Deste xeito, o orzamento anual para este servizo pasa de 3 millóns a 3.600.000 euros. Isto se fai porque temos autorización para poder dar máis horas, temos solicitudes de máis usuarios e, polo tanto, o que facemos é incrementar as horas e os usuarios e a contía anual. Lóxicamente, demanda deste servizo, que é un dos servizos, sin lugar a dúbidas, que leva máis orzamento deste Concello e máis orzamento no que ten que ver co servizo que se presta e que é necesario, ademais, un servizo básico que se presta, que pensamos que é imprescindible neste momento. Tamén hoxe en Xunta de Goberno Local ali en Pontevedra concedeuse a licenza de primeira ocupación definitiva á residencia pública da Iriña. Isto supón que o centro construído pola Fundación Amancio Ortega e dependente da Xunta poderá abrir as súas portas cando desexe mediante comunicación previa ao Concello. Contará con 120 prazas. Unha vez recibida a documentación completa e correcta e unha vez que se cumpliron os requisitos exixidos pola normativa, pois se deu licencia de primeira ocupación en 9 días dende que presentaron e cumpliron todos os requisitos, así que creo que con moita dilixencia por parte do Departamento de Urbanismo, como non podía ser doutro xeito. E a Corporación Boirense aprobou definitivamente a relación de postos de traballo que suporá unha importante mellora salarial para os empregados públicos. Durante a sesión saiu tamén adiante a aprobación da conta xeral e a modificación puntual do pexón para acometer melloras na rede viaria municipal. A Corporación Municipal Boirense reuniuse en sesión plenaria na noite de onte para abordar diversos puntos de interese para o municipio, ademais de aprobar definitivamente a relación de postos de traballo, que suporá unha importante mellora salarial para todos os empregados públicos. Durante a sesión tamén se deu o visto bo á conta xeral e a modificación puntual do pexón para acometer melloras na rede viaria municipal. Un dos puntos abordados foi tamén unha moción presentada polo Grupo Municipal Boiro Novo para a mellora da rede de abastecemento de auga municipal, que foi emendada polo Grupo de Goberno e que finalmente resultou aprobada por unanimidade, co apoio de todos os grupos con representación municipal. Está claro que se temos esta perspectiva climática e esta perspectiva do que é o tema turístico a día de hoxe, non hai que esperar ao futuro, senón a día de hoxe. Claro, e aínda por riba, vostedes nos anuncian que van a urbanizar, van a construir edificios en toda o que é a zona de Barraña. Claro, o camiño que me ven á cabeza é que estamos empezando un pouco a casa polo tellado. É dicir, para construir, para urbanizar, sobre todo nas cantidades que están a falar vostedes, primeiro haberá que garantir que cheguen uns servicios básicos, uns servicios que a día de hoxe pois non chegan. Entendemos que un goberno responsable debe actuar e debe tomar decisións, e iso é algo que este goberno non fai. Vostedes deixan fluir, a ver hasta onde chega, hasta onde dá a corda, deixan fluir, pero non toman medidas. Logo sí, cando reciben as queixas, eu canalicei moitas delas por vivir nunha zona que sí que afectaban os días que non había auga. Eu vivo encima de vila, entón eu fixen canalización desas queixas. Sabe o señor Ruiz que falamos dese tema durante eses días. Vamos a apoiala ca emenda esa que puxeron vostedes, porque efectivamente, a parte da acumulación, hai que mellorar tamén as captacións. E nos levamos a cabo actuacións que temos que seguir a mellorar, que temos que seguir a mellorar para que asegurarmos este abastecemento de agua. Que en momentos puntuais non chega, sí, temos que seguir a mellorar eso. Que en momentos puntuais a cantidade de xente que habita aquí e o uso que se fai da agua puntualmente en determinadas horas condiciona
tensiona a rede e o abastecemento. Estamos totalmente de acordo e temos que poñer medidas tamén en marcha para intentar solucionar eso. Pero as actuacións que levamos feito en estos 6 anos dan o seu froito. A min, repito, se me din o deste verán, non mo creo, e o resultado é a día de hoxe que non tuvemos que cortar a auga. Pois seguimos en Boiro, ali o Concello iniciou tamén as obras para a mellora dos accesos e servizos á praia de Mañóns. A actuación, cun investimento de algo máis de 67.000 euros, está financiada pola Deputación da Coruña a través do Plan de Obras e Servizos. Os traballos inclúen a mellora do firme e a realización dun percorrido accesible e seguro ao areal. Tamén se prevé canalizar as augas pluviais, eliminando a canle ali existente que na actualidade xera problemas de seguridade viaria. E dende esta tarde Ribadumia exerce de anfitrioa na 23ª Volta a Galicia para ciclistas Elite e Sub-23. Vémolo despois da publicidade. Aquí seguimos nas novas en Canal Rías Baixas. Pontevedra presenta un protocolo contra as agresións sexuais na hostalería nocturna da cidade. Bautizada como Diversión Asegurada, na iniciativa xa participan 13 establecementos e 3 festivais. O obxectivo é dotar os profesionais da hostalería de ferramentas para actuar ante posibles agresións, creando así espazos seguros para as mulleres. Diversión Asegurada é o nome do protocolo contra as agresións sexuais no ocio nocturno que xa está en marcha en Pontevedra. O que tratábamos dende o Concello é facilitar as ferramentas de un lado aos propietarios, as propietarias dos locais para que puidesen actuar ante unha posible agresión sexual e da outra banda, pois todas as mulleres que normalmente vivimos situacións de violencia, que teñamos espazos seguros e que saibamos que cando estamos nun destes locais, as persoas que están detrás da barra teñen a formación, saben como actuar. O Concello xa atopou complicidade en 13 establecementos da cidade e 3 festivais. Xa se comprometeron co protocolo durante o verán, as festas e a Feira Franca. Entre eles, o Soulbir na Rúa Alta, que decidiu sumarse á iniciativa na primeira rolda de adhesións. Sucede y no sabes cómo actuar, entonces lo primordial es al menos tener una forma de enfrentarlo y de actuar en base a. Yo creo que es algo súper importante que haya, sobre todo a la hora de pues, tener un poquito más de autonomía y atreverte a salir por ciertos sitios cuando no conoces a la gente o cuando estás en una zona fuera de tu zona de confort. Entonces me parece indispensable, la verdad. Ademais de facilitar manuais e dípticos informativos, o protocolo Diversión Asegurada inclúe xornadas formativas online. Xa están dispoñibles para os propietarios dos establecementos. Pontevedra é unha cidade feminista, a hostalaría de Pontevedra é unha hostalaría feminista, unha hostalaría que está en contra de calquera tipo de violencia machista e poñemos as ferramentas que estemos dispoñibles para seguir mantendo os agresores fora da nosa cidade e estou segura que entre todas ímola conseguir. Tamén está prevista a celebración dunha xornada de formación presencial. Será o 13 de outubro ás 11:30 da mañá no Centro de Información á Muller de Pontevedra. Para adherirse ao protocolo, os locais interesados poden enviar un correo cos seus datos a igualdade@pontevedra.eu. A campaña especial de verán de doazón de sangue chegará á súa fin en Noia. A unidade móvil estará instalada na Praza do Concello dende mañá venres ás 10 da mañá ata o sábado ás 3 da tarde. Os interesados en doar deberán ser maiores de 18 anos e acudir co DNI. A Axencia Galega de Doazón de Órganos e Sangue elixiu Noia para poñer o broche de ouro á súa campaña especial de verán. A elección non é casual, senón que este municipio de Barbanzán está entre os que presentan mellores taxas de doazóns, case duplicando a media galega. Temos a sorte de ser un pobo que é líder en doazóns de sangre. No último ano, máis de 970 persoas en Noia doaron sangue, o cal é un dato que nos representa e que pon de manifesto pois, a solidaridade do pobo de Noia neste aspecto.
Estamos moi por encima da media de Galicia e estamos moi preto tamén de alcanzar ou ser líderes na comarca do Barbanza. Dende a Xencia animan os noieses a sumarse a esta campaña que busca incrementar as reservas de sangue nos hospitais galegos para obter glóbulos vermellos, plasma e plaquetas. A sangue ten data de caducidade. Ti cando faz unha doazón vais á unidade móvil aquí mañán, a Noia, aquí diante do Concello. A extracción é sencilla, máis ou menos 15 minutos 20, rematas. Unha bolsiña de 450 mililitros, se achega nos laboratorios e se fracciona. Desa bolsa sacas 3 componentes: glóbulos vermellos, plasma e plaquetas. As plaquetas, que utilízanse sobre todo en enfermedades oncohematolóxicas, cando das quimioterapia vais a cifrar plaquetas, tes risco de hemorraxias, entón duran solo 7 días. Entón fai falta unha renovación continua. Os glóbulos vermellos hasta 42 días. Pero bueno, todos os grupos son benvidos, pero os grupos negativos son máis escasos. E logo hai xente que di, eu teño unha sangue moi normal, soy cero positivo ou A positivo, que el 70% da poboación galega é cero positivo ou A positivo, pero fai máis falta tamén porque se utilízase máis, non? A unidade móvil estará instalada na Praza do Concello mañá venres de 10 a 2 e de 4 a 9 e o sábado de 10 a 3. Cambiamos de asunto. O Pazo Provincial da Deputación de Pontevedra foi o lugar elixido para a Asamblea Xeral da Academia Galega de Gastronomía. O acto serviu para a entrega de medallas aos novos académicos. O presidente da Deputación exerceu como anfitrión. Luís López coincidiu co presidente da Academia en situar a gastronomía como un dos activos máis potentes das Rías Baixas. La mejor restauración gallega lo hace, combina tradición y renovación y desde estos planteamientos obtiene reconocimiento y prestigio. Creo que hemos dado pasos importantes en este sentido. La restauración gallega gana año tras año en prestigio y en reconocimiento. Y la Academia pretende ser compañera en esta aventura de éxito a la que asiste la gastronomía de Galicia. Grazas de corazón por vir aquí ao Pazo Provincial. Bendita a hora que tuvestes esa decisión. Bendito a hora na que vos acordastes da Diputación. Grazas por todo o que estades a facer en favor da gastronomía. E logo quero reiterar o compromiso que como Diputación temos con un sector clave. Os novos académicos son Rosario Andrade, empresaria do Pazo de Pegullal, Xavier Castro, catedrático de Historia da USC, Carlos Guardado, sanitario e patrón da Fundación Grande Cobián e divulgador en Asturias da gastronomía galega, e Carlos López, economista e directivo bancario internacional, divulgador en Lisboa e no Alentexo da gastronomía galega, e Joao Guterres, empresario, autor de Peixes do Miño e Cabaleiro do Viño do Porto. Despois de entregar as medallas aos novos académicos, o mandatario provincial encargouse de pechar o acto no que puxo en valor os puntos que a Deputación de Pontevedra e a Academia Galega de Gastronomía teñen en común. Reivindicou Luís López que ambas institucións difunden a cultura galega da que forma parte a gastronomía, ao tempo que apoian iniciativas innovadoras e recoñecen o talento dos profesionais que contribúen a construir un territorio máis moderno. Uns 70 vehículos clásicos fixeron viaxar no tempo o Concello de Meis. O municipio acolleu a segunda edición dunha concentración na que participan coches anteriores a 1980. A xornada arrancou no campo da Boca, na parroquia de Paradela. Dali partiron para facer un percorrido por distintas zonas do Concello ata chegar ao Mosteiro. Ali houbo tempo para un petisco, pero por suposto para que a veciñanza puidese admirar de preto estes vehículos. A xornada incluíu tamén unha visita ao Pazo de Quintáns e un xantar de confraternidade. Como ven nas imaxes, a concentración de clásicos trouxo vehículos de todo tipo ata Meis, moitos deles de seguro tamén lles traerán lembranzas do pasado. E xa ven, a pesar do paso do tempo, os seus donos consérvanos en perfectísimas condicións, todos con ITV e tamén seguro en vigor. A Pobra presenta a súa milla urbana nocturna que chega este ano a súa edición número 64. A cita terá lugar o venres 19 deste mes a partir das 10 menos 10 da noite. Está aberta a todas as categorías, dende sub 6 a máster.
O próximo venres 19 de setembro disputarase a Milla Urbana Nocturna da Pobra, organizada polo Departamento de Deportes en colaboración coa Asociación de Atletismo e Deportes do Barbanza. Trátase de todo un clásico da programación deportiva municipal, que chega este ano á súa 64 edición. A participación estará aberta a todas as idades, dende a categoría sub-6 a máster. As saídas faránse a partir das 10:10 da noite, dende as inmediacións dos xardíns de Valle Inclán, que servirán ademais como a liña de meta. Como todos os anos terá diferentes categorías, e vai desde a sub-6 hasta a categoría máster, e a saída é ás 21:50 donde os xardíns Valle Inclán, e, bueno, contamos que máis ou menos o ano pasado hubo alrededor duns 200 largos participantes. Este ano pois se conta con unha afluencia exactamente igual, esperemos que o tempo pois respete, que sempre é moito máis vistosa. As inscricións na proba, na que se prevé unha participación dunhas 200 persoas, xa están abertas, podéndose realizar nas propias oficinas do Departamento de Deportes, situadas na Casa de Cultura Raquel Fernández Soler. O prazo de inscricións para participar nelas xa está aberto, formalizarase no Departamento de Deportes na Casa da Cultura no horario de 9:30 a 2:30 e nos teléfonos de contacto 981 83 15 45 extensión 1 e no 619 22 9946 antes do venres ás 2 da tarde. Do 15 ao 20 deste mes de setembro, Pontevedra acollerá a terceira edición do Pontevedra International Junior U14. A cita organizada polo Club de Tenis da cidade reunirá as grandes promesas do tenis internacional. O vindeiro luns comezarán os encontros da fase previa, mentres que as grandes finais serán o sábado 20 ás 12 do mediodía no Club de Tenis. Es un torneo que ya es una referencia en Europa de sub-14. Por aquí han pasado niños de más de 40 países, desde China, Estados Unidos, Sudáfrica y casi todos los países de Europa. Pues desde el Club de Tenis Pontevedra la verdad es que estamos muy orgullosos de esta tercera edición, como decía Tosé. Es un gustazo ver pues todos los niños que luego durante la semana vienen de los colegios de Pontevedra a participar en actividades que les organizamos, de tenis, de pádel, y poder ver a pues chavales de sus edades que están ya compitiendo para ser profesionales el día de mañana. De este torneo que básicamente o que pretende desde a base promocionar as prácticas deportivas e tamén as prácticas convivenciais, de respeto, de un pouco relación amistosa cos que son contrarios na pista, pero logo son compañeiros de raqueta nas actividades. E nace o primeiro torneo en cesta rías feminino. Vaise celebrar en Vilagarcía, no recentemente reformado pabillón Sara Gómez, o vindeiro 28 deste mes de setembro. Os asistentes gozarán do encontro entre o Ensino de Lugo Barcelos a partir das 5 da tarde e do Mariscos Antón Cortegada Maristas a Coruña a partir das 7. Os socios dos clubes locais, Cortegadas e CLB, non pagarán entrada, mentres que o resto do público poderá adquirila o propio día do encontro a un prezo de 5 euros, con dereito a participar nunha rifa. Na presentación do torneo destacaron que con esta iniciativa saldase a débeda que tiña Vilagarcía co baloncesto feminino. Apuntaron tamén que se trata dunha homenaxe a todas as mulleres que forman parte da historia do baloncesto na cidade. A maiores, o encontro busca reforzar a identidade e conexión do Encestarrías con Vilagarcía logo do traslado do masculino a Pontevedra por cuestións de aforo. A presentación acudiu tamén Lola Oliveira, que vai actuar como madriña desta cita deportiva. Foi escollida pola organización como un símbolo do baloncesto para a cidade. É un homenaje a todas as mulleres que forman parte do baloncesto, formarán parte do baloncesto de Vilagarcía durante tanto tempo, porque pensamos que merecen ocupar ese lugar, darlle esa relevancia que sempre tiveron. Sin ir máis lejos, o Cortegada é o equipo que máis lonxe levou o nome de Vilagarcía en Europa. Entón, pues, pensamos que merece ese homenaxe, ¿no? Agradecida por la propuesta y agradecida de que hayan tenido la iniciativa de convocar, de hacer este torneo. Más que nada, un poco por reivindicar un poquito también el básquet femenino, que bueno, que yo creo que ya está ocupando un sitio
que poco a poco se va logrando, teniendo más logros, o sea, llegando a donde realmente se merece. Temos unhas magníficas instalacións na nosa cidade que permiten albergar eventos desta categoría, como na pasada fin de semana nos permitiu albergar a Copa Galicia de balonmán, que están a disposición de calquera boa iniciativa. Esta iniciativa é estupenda, estamos encantados de colaborar. Ribadumia exerceu hoxe de anfitrioa da 23ª Volta a Galicia para ciclistas elite e sub-23. A cita comezou no Concello esta mesma tarde cunha contrarreloxo individual. Os participantes completaron un trazado de algo máis de 7 km polo municipio con saída e chegada na avenida de Ribadumia. A proba vaise prolongar durante 4 xornadas. O traxecto de hoxe foi prácticamente chan. Mañá venres os ciclistas terán que enfrontarse ao Porto de Montaña. En Caldas de Reis completarán un percorrido de 138 km con 4 ascensións. De feito, terán que subir primeiro Lobeira e despois o Pousadoiro. A Volta a Galicia reúne nesta edición a 17 equipos. O equipo Cortizo chega como vixente campeón despois de facerse coa vitoria nas últimas 2 convocatorias. No 2023 co Vilagarcía Martín Rey e o ano pasado co murciano José Luis Faura. En Ribadumia seguimos, uns 300 piragüistas participaron nunha nova edición da Baixada do Umia. A cita deportiva organizada polo Club Náutico O Muiño celebrou 31 anos de vida en plena forma. Na categoría C1 o triunfo quedou na casa con victoria para Manuel Fontán, seguido de Carlos Picondo, equipo anfitrión. Por equipos, a victoria foi pro Náutico de Cobres, seguido do Club da Confraría de Pescadores de Portonovo e do Cidade de Pontevedra. Os demais gañadores na categoría senior foron Jesús Rodríguez León en K1 masculino, Raquel da Costa en K1 feminino, Juan Vázquez Amado e Estefanía Fernández González no K2 mixto e Noa Conde Franco no C1 de mulleres. A proba arrancou na praia fluvial de Ouviña, baixando ata a ponte de Castrelo para dar ali a volta e ir cara a meta situada na área recreativa de Cabanelas, en Ribadumia. En total, o percorrido ten unha distancia dun 7 km. Pois así rematamos, a información continúa en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais, e aquí dentro de uns minutos poderán ver unha nova edición do programa Orixe e Calidade, centrado, como saben, no sector vitivinícola. Graciñas como sempre por estaren aí. Adeus.